Hey chicos, hoy hemos venido aquí a grabar el qué hay detrás de cámaras de una televisión. Para eso contamos con Fran Cañotas, pasado invitado del podcast. Bueno, el sitio de grabación lo tenemos ahí detrás, que no se ve bien con la luz, pero bueno, ya vamos para allí y vamos a darle caña. Allá vamos. Ya estamos con cámara en mano. A ver, esta é unha redacción, aquí hai, bueno, pues están os compañeros do Quen Anda Aí, aí hai outra redacción aí detrás tamén, do outro programa que están facendo ahora. Isto antes era unha discoteca, en serio, isto antes era unha discoteca moi coñecida. Entón, claro, aquí o que había era festa. Estas son, non vedes que son escaleiras de discoteca típicas, clásicas escaleiras de discoteca. Así da gusto venir a trabajar, Claro. Esta é a zona, bueno, pues de descanso ou de onde ven a xente, os invitados están esperando. Vedes que hai fotos de programas e de eventos que se fixeron aquí, non típicos. Sí, sí. Despois, aquí hai un ascensor porque arriba hai unha terraza na que se grava tamén, o que pasa que agora está cerrada, pero arriba hai unha terraza para o verán. E aí que vedes que hai unha luz roja, eso significa que se está grabando, como no podcast. Entón, a partir de aquí, silencio. Bueno, isto é basicamente o plató. Ahora ides ver que aí detrás está o plató, aquí está o que ven sendo o control, onde está todo o equipo técnico. Mira, que agora podemos entrar no plató que están en publicidade. Bueno, este é o plató. Este é o plató do Quen Anda Aí. Aí podedes ver que están todas as cámaras colocadas. Nós temos neste programa 1, 2, 3, 4, 5, 6 cámaras, non? Que son as que se utilizan normalmente. No verán hai menos, porque hai menos actividade, pero agora temos 6. Este plató está dividido en 3 sets. O set 1, que é ese de aí, esa zona de aí onde está o público tamén. O set 2, que sería aquí, máis ou menos. Bueno, non chamamos set 2, chamamos de outra maneira, pero bueno, é o terceiro set que sería este, de aquí. Aí hai outro plató tamén. Aí van gravar un programa novo. Aquí hai outro, non ves? Unha pantalla enorme. Pois ese é un plató novo dun programa novo que está facendo. Aquí hai dous. Claro, isto era antes unha discoteca moi grande. E, por exemplo, aí arriba, que non se ve, pero aí arriba hai outra redacción máis. Ahora podemos ver al público, un momento, pausa. Claro, sí. Sí, o público ahora, basicamente, pois eso, ou está aí, ou está bebendo, ou vedes que hai huecos libres porque a xente vai ao baño. Al baño, claro, o que vos contei exactamente. Sí, e despois, bueno, isto vai ser interesante para o podcast, mira. Aí tes o pronter. O pronter é unha pantalla de abaixo que se reflexa nun cristal. Entonces aí, basicamente, ves, non ves, ahora están escribindo, por exemplo, hola, Cañotas. O sea, lo escriben en... No, está todo precargado, como no Word, sabes? Ti podes escribir no Word, entonces precárgalo, e despois aparece aí. ¿Y si tú te equivocas o empiezas a decir otra cosa que no tendría que ir? A ver, pode pasar, sí. Entonces, si ti te aceleres, por exemplo, no pronter, o que fan é buscar rápido o sitio onde pillarte, sabes? Ou onde ti podes enganchar. E aí hai un falso QE. Eso de aí que tes aí atrás, eso é un falso QE, que é como outro pronter. E aí arriba, na esquina, hai outro. Aí hai outro que é para anotacións, para que o vexa toda a xente que está no plató, non só a persoa que está co pronter. Porque normalmente o pronter leva o presentador que está nese momento co rollo, non? Entón, é o que leva máis ou menos o pronter. Pero se hai para outros presentadores, outra xente que haxa invitada, algunha anotación, pónselle aí. Ou ven unha persona con unha pizarra, que é como se facía antiguamente. Arzúa, terra do queixo. E nada, se queredes podemos ver onde veu agora, que é maquillaje de pelo. Sí. Vale. Buenas. Facer tortilla hoxe, Hostia. Patatas e con un pouco de sal. Pero queres facela ti? No. Oi, eu como, pero... Ti cómele. Bueno, pois ao mellor probas algo. Vamos allá. Disculpen, pa dentro, que hai que entrar xa, Vamos, hola, buenas. Ahora vou. E podemos aproveitar a gravar o control. Agora podedelo ver cando se senten. Desde aquí atrás. Este é Roberto, que é... A señora que me dixo que levaba 2 meses esperando por 50 euros. A mí é verdade. É que no meu programa damos cartos, hai xente que leva moito tempo. 2 meses, está fritindo os ovos con saliva. Entón, ese é o control. Os rapaces que están máis pegados ás pantallas son os que fan, pois, basicamente, o que é a realización, non? Van pinchando as cámaras e demais. E despois aquí hai outros puestos como iluminación e tal. Aquí hai outro control pequeniño que se pode ver que eso é sonido. Aí están os de sonido, vale? Bueno, pois basicamente isto é o que é. Vamos hacia lá. Mira, este é o mellor abogado do mundo. Te estábamos viendo justo comiendo. É o mellor abogado do mundo. Bueno, isto é pelo e maqui, vale? Aquí fan nos peluquería e maquillaje. Despois aquí hai outro de peluquería e maquillaje, hai tamén máis, pero bueno, isto é un básico. E aquí están os camerinos, o que veñen sendo todos os camerinos, ves? Esos son todos os camerinos. ¿Cuál es el tuyo? Este, a ver, este é o meu. Aí tedes.
para cambiarte, sin moita máis historia. Ala, agora sí que me teño que ir maquillar. Sí, no te preocupes. Y la gente entrevistadora, ¿cómo sabe qué cámara le está enfocando? Eso é moi fácil, vente que te explico. Para cando se encende eso de aí. E despois por diante hai outro tali que é para os presentadores ou a xente que está en pantalla. Agora vades ver algún exemplo. Agora xa quitaron, xa non está pinchado. Agora están con esta, o que pasa que esta non se lleve, bueno, ten aí arriba, pero non se lleve. Sí, non? Guai. Esos son micos de ambiente para cando a xente aplaude ou se alguén pega un berro, o que sea, para pillalo, sabes? Ben, a iluminación obviamente está toda orientada en función onde estamos colocados. ¿Qué es eso? Que parece unha campana? É que é un xogo, hai unha campana que é un xogo que baixan a campana, baixa e hai que tocala, é un xogo que fan. Juan agora non o viches, pero Juan agora, por exemplo, estaba facendo así. Eso é para que lle tiren o prompter, para que lle movan o prompter, porque ou quedou moi arriba ou moi abaixo, entón ele fai así para que sigan dando o prompter. Y ahora lo tiene esto. Cando, por exemplo, pincha unha cámara, ti podes estar salindo ou non, por riba poden poñer un gráfico, un grafismo, unha foto ou algo, pero sempre tens que estar mirando esa cámara por se acaso quitan eso e ti tens que estar mirando esa cámara, entón, ese é o rollo. Eso é a mesma hora que hai na CRTV en San Marcos, en todas as produtoras, ahora mesmo teñen esa hora clavada, porque supón que ahora se che din que entras ás 18:12:00, nese momento tens que lanzar emisión, exactamente. Entón, aí esa hora da que hai que estar pendientes, claro, non? Eso é un tali, vale? Un buen punto rojo. Un punto rojo, sí, un gran punto rojo. Pois eso é o que se vai encendendo e apagando cando estás facendo calquer directo. Vale, pero si por ejemplo va a hacer un cambio de cámara, ¿se enciende antes? No, encendes no momento no que te pinchan, sí. Vale. Claro, por eso te tens que estar moi hábil, moi atento, pero bueno, unha vez que tes a mecánica de calquer tipo de programa, xa sabes máis ou menos, porque os realizadores pois teñen unha forma de realizar, sabes que van pasar por unha cámara, cada un ten o seu estilo, entonces ti sabes que vai pasar por unha cámara antes de ir a outra, que vai facer tal, entonces claro, aproveitas e máis ou menos xa sabes por onde vai ir. Os presentadores tamén traballamos. Bueno, ahora vades ver como se fai o mellor programa da Televisión de Galicia, vale? Bueno, dinos as estadísticas, non o digo eu, porque é o máis visto da Televisión de Galicia, vale? Ahora levo pinga aquí, vale? Que é basicamente por onde nos manda ordes a directora, non? A directora dinos, ou realización tamén, a directora dinos, pois quedan 5 minutos, agora vai xunta Xulio, tal, non sei que, vaime comentando cousas polo pinga. É ela que está ali, recordades que antes enseñamos onde estaba o reloxo? Pois xusto detrás está a directora, e ten un micro, e o que fai é, basicamente, falar con nós ou cos cociñeiros, bueno, comigo ou cos cociñeiros, vale? Antes de seguir con el programa de Cañotas, vamos a hablar de Rayola Networks, nuestro patrocinador. Si alguna vez habéis pensado en tener una tienda, una página web o incluso un correo personalizado, Rayola es tu sitio, donde tienes tu hosting personalizado. Que para quien no sepa lo que es un hosting web, es un espacio en la nube donde vive tu sitio web. En la página de Rayola podemos encontrar un buscador para ver si el dominio que estás pensando está disponible. También podemos encontrar distintos planes de alojamiento web para que puedas elegir el que más se acople a lo que estás buscando. Además, algo bueno de Rayola es que cuenta con infraestructura en España y con un soporte de 24 horas para resolverte las dudas que tengas. Y por nuestra parte, junto a Rayola, a través del enlace de la descripción, tendréis un descuento del 20%. Señoras, señores, ¿qué tal? Son as 6:38 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Ahora que te moves, vente a min. Vente a min, vente aí, a despaciño, a despaciño, a despaciño. Se ainda non nos seguiden nas redes sociais, xa sabedes o que tedes que facer, @Voltas co Prato, están publicadas casi todas as redes. Vamos a recibir un fortísimo aplauso, por favor, a don Xulio Mato, a don Xoan Cameixeiras, un aplauso para eles. Ahí está. Que é moi seco, non sabes facelo ou... Chicos, ya sabemos quién llama. Manuel de Vigo. Viva Vigo.
huele que flipas el plato y huele riquísimo. ¡Que ya voy! Vente para allí. Mira, oh, espera. Preparada para probar. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Sinto polos meus compañeiros, pero gana o de... Chao! A ver. Ah, claro, queréis probar e gravar. Sí. Proba aí. A ver que di. Esto está loco, Probé el de carne, también muy bueno. Los dos, deliciosos. Micrófono para poder comer. Para el Cookie Tigers. Pero está muy bueno. Bueno chicos, como podéis ver, las luces ya son tenues, ya no hay esa potencia de luz. Ahora mismo estamos con 2 foquitos para que se vea la gente mientras recoge. Pero bueno, una experiencia brutal, la verdad. Yo no me esperaba para nada lo que había detrás de cámaras. Lo habéis visto. Ya lo habéis visto. Habéis visto cada cosa que había ahí. Yo que pensaba que había 3 personas ahí controlando 2 cosas, pero madre de Dios, qué de gente detrás de estas producciones. Y por lo que nos acaba de decir Frank, es una producción mediana. O sea que, aún a esto, más masificado. ¿Tú cómo lo has vivido? Yo me lo he pasado genial. Lo que sí, muchísimo cable por fuera, o sea, por el suelo, hay que tener cuidado porque hubo un par de veces que casi nos matamos, pero bueno. Y mucho caos, siempre hay cables por ahí, gente moviendo, las cámaras moviéndose. Ahora está todo tranquilo, pero una experiencia brutal. Muy bien. ¿Sí? Ahí está. Bueno, ha sido una experiencia genial. Lo que decíamos, que no nos esperábamos todo lo que había detrás, pero muchas gracias por invitarnos, lo primero. Nada. Y estaba todo delicioso, o sea, los platos... Y tienes una naturalidad que es digna, ojalá todo el mundo tuviese eso. Pues moitas gracias, chavales, a seguir currando, vos los dous, gracias por vir. E nada, sí, cómese moi ben este programa. Chao, gracias. El mejor programa de televisión que Chao, chao.